A onda epidémica da gripe mantense nunha intensidade baixa en Galicia. Este ano vacinaronse nesta campaña máis de 276.000 persoas, incrementándose a cobertura nos maiores de 65 anos. O conselleiro de Sanidade, Antonio Gómez Caamaño, afondou esta mañá na incidencia actual da gripe en Galicia. Segundo os últimos datos, a onda epidémica mantén unha intensidade baixa e a tendencia é decrecente na comunidade. Así se recolle no último informe de saúde pública correspondente á primeira semana do ano. Logo de acadar o pico na semana 49, a comezos do mes de decembro. Regístrase un descenso na taxa de consultas per gripe en atención primaria dun 5,6%, situándose en 75,7 consultas por cada 100.000 habitantes. O descenso foi especialmente acusado nos grupos de 0 a 19 anos, porén o grupo de maiores de 80 e máis anos experimentou un incremento do 45%, acadando unha taxa de 72,1 consultas por 100.000 habitantes. A taxa de consultas descendeu ou mantívose estable na maioría das áreas sanitarias. Ademais, o responsable do Departamento Sanitario puxo en valor o bo funcionamento dos servizos sanitarios no período de Nadal, época do ano moi sensible na que se xunta o incremento da presión asistencial pola afección dos virus respiratorios coa redución do cadro de persoal por vacacións. O sistema respondeu con normalidade e sen incidencias destacadas, ao dispoñer e manter todos os medios operativos segundo o recollido no plan de inverno, garantindo a asistencia sanitaria en todo momento á poboación. Durante a segunda quincena de decembro atendéronse máis de 50.500 urxencias hospitalarias, sendo a área de Coruña e Cee e a de Vigo as que atenderon máis urxencias nos hospitais. Gómez Caamaño apuntou cunha das razóns de tendencia decrecente da gripe en Galicia foi a vacinación. Preto de 876.000 persoas, xa superada esta cifra a día de hoxe. Por lo tanto, e seguindo coa nosa liña de prevención, a vacinación segue sendo o noso alicerce fundamental para facer fronte aos virus respiratorios na tempada de invierno. A grandes trazos, cos datos da campaña de vacinación fronte a gripe, podemos presumir de que Galicia segue a mellorar as tasas de vacinación. Desde o inicio da campaña, o 29 de setembro e ata o seu remate, o 31 de decembro, administráronse un total de 875.653 doses de vacina fronte á gripe. Destaca o incremento da cobertura. No grupo de maiores de 65 anos, cun 73,15% de vacinados, 2 puntos máis que no ano pasado. O conselleiro de Sanidade quiso agradecer o labor dos profesionais do Servizo Galego de Saúde na asistencia e na prevención a través da campaña de vacinación, ademais de poñer en valor o compromiso da cidadanía coa protección fronte ás enfermidades respiratorias.